E nos anos 40 Foz era o primeiro porto pesquero da provincia de Lugo, e de cabotaje, era o primeiro. E no ano 36 os mariñeiros pedía que se fixese un porto fora de ría, non? Porque dicía que se non era así nunca sería un porto tal, non? Acabou por non poder entrar os barcos, de feito empezaron a desaparecer os barcos de aquí, desapareceron ao marcharse a outros puertos porque aquí non podían entrar. Esta é a tripulación do Gavilán del Mar, que era un dos barcos senlleiros de Foz, un dos que máis pescaban, digamos, non? A Xica, que foi a pescantina máis carismática de Foz. Isto está basado nas empresas de Damián López, non? Si, recordo perfectamente, si. Recordo, si, era un reportaje das empresas, si, porque Damián López era moi forte daquela, tiña serradoiros, tiña barcos, tiña un barco que se chama Sofía, outra dela, que eran os nomes das fillas, e claro, pero hai moitos anos deso, era un chaval. Un día miña nai díxome: o amor é unha sardiña en lata. Un día miña nai díxome: o amor é unha obra de arte en lata. Filla, sabes de onde ves? Ves dun viveiro de mexilóns en lata, detrás da fábrica, onde podrecen as cunchas e as caixas de peixe. Un fedor imposible, un azul que non vale. De ali ves. Ah, dixen eu, entón son a filla do mar. Non, eres a filla dun día de descanso. Ah, dixen eu, son a filla da hora do bocadillo. Si, detrás, entre as cousas que non valen.